porque hoxe temos o privilexio de ter con nos a tía Yáñez, que penso que todos a coñecedes porque todos lestes algo da súa obra, vale? Da que non fose aínda Selleiras, porque aumenta algúns indaides ler na terceira variación, penso que todos lestes algo dela, o Misterio de Porto Marino, polo menos, vale? Ben, teño aquí comigo a tía de Burela. Coñecémola por ser actualmente unha das escritoras máis reconocidas en Galicia, vale? Tenes aquí diante os seus libros, nestes o Misterio de Porto Marín, algúns o Misterio de Torque de Burela, Bigotes, Selleiras, o Plantas Barbies, Non penses nun elefante rosa. Agora acaba de sacar o segundo de Bigote, que ainda non temos, pero teremos. E máis, vale? Tamén foi tamén reconhecida con numerosos premios, entre eles os premios dos libros de lectura, non? O 23, creo, o 22, bueno, e outros moitos máis. Ben, non quero perder máis tempo presentándoa, porque sei que todos a coñecedes, e entón voulle deixar a ela a palabra para que nos fale un poquinho desta obra de Selleiras e para que despois as vosas compañeiras e compañeiros lle fagan as preguntas que entre todos redactastes, vale? E se algún quere facer alguna máis despois ao final, se non dá tempo, pois tamén, vale? Ben, pois todo teu. Bueno, a ver, non me gustan moito os micros. Se berro así escoitado, aí ao fondo, preferides que fale? Vale, pois entón falo, se berro moito, entón non pasa nada. Non sei se podemos apagar estas luces para que vexades mellor, vale. Nada, trouxemos algunha imaxe, xa sei que algúns non lestes o libro, vale, xa me estivo contando aquí a profe, pero, bueno, trouxemos imaxes de lugares reais que aparecen no libro para que os que o lestes xa saibades do que falo e os que o ides ler, bueno, os que as teñades na cabeza cando leades o libro. E se non o ledes nunca, pois estánse aquí pasando o tempo mirando po aire, que tamén está moi ben, vale? Entón, quero comenzar primeiro por isto, vale, que é un pouco de onde xurdiu a idea de escribir Selleiras. Non se ve moi ben, pero, bueno, quedadevos co nome da chica esta e poderla buscar en internet, vale? Eu estaba escoitando, bueno, hai moitos anos, a min gustábame Cuarto Milenio, sabedes, o programa de Iker Jiménez, porque fai anos falaba de fantasmas. Agora xa fala de outras cousas e o fantasma é un pouco el, pero cando falaba de fantasmas a mí gustaba moito porque me gustan as historias de fantasmas, as cousas de misterio, estas... Eu sou moi racional, pero sí que é certo que me gusta moito escoitar, non? As caras de Belmez, bueno, estas cousas que supostamente fan fantasmas e entes extraños. Intento sempre que a miña mente racional pues, buscar a lógica, non? Pero esas cousas pues, gustan moito. Entón, escoitando un podcast sobre isto, falaban do caso desta influencer, vale? Esta era unha influencer do Reino Unido, ainda que o pai creo que era de Irlanda, pero que se sacou unha foto na bañeira co bebé. Entón, iso que está aí rodeada é unha man extraña que lle saía na foto, vale? Entón, pois, liouse bastante nas redes sociais e uns meses máis tarde a rapaza foi atopada morta. E cando lle fixeron a autopsia, o forense dixo que a morte era non concluinte. Entón xa se empezou a liar máis porque dicían que se a matara o fantasma, etc, etc, vale? Quedou aí a cousa, bueno, que a morte sexa non concluinte significa que o forense non pode dicir 100% de que morreu, vale? Ao mellor hai moitos factores á vez e non pode dicir, vale, pois foi este. Seguramente foi unha sobredose, vale? Porque, bueno, era famosa e a fama leva unha gran responsabilidade, pero, bueno, este foi un pouco o caso que a mí me deu pé a e que pasa se escribo unha historia onde hai unha morta e xogo un pouco con ese tema esotérico da fantasma, vale? Entón, eu tiña a Alda morta, pero, cando empecé a escribir o libro, non sabía, pois, de que morrera, vale? Pois, tiña a morta, entón empecé a escribir e un pouco xogaba a se a mataran, se fora un suicidio, un accidente ou un fantasma, vale? Tamén metín unha historia do pasado, a de Alana, porque me gustaba moito, viña de ler así varias novelas onde había historias paralelas de persoas que a priori non tiñan ningunha relación e que ao final da novela as súas historias se xuntaban, non? Entón había un pouco o misterio de
saber a historia dunha, saber a historia doutra e á vez saber como se xuntaban e que relación había entre elas. Entón foi así como empecé a escribir e continuei, avancei hasta que chegou un punto que non podía seguir escribindo se non me decantaba por unha causa da morte, vale? Eu empecé o libro sen saber de que morrera Alda. Entón, como eu xa tratara o tema das mortes por accidente, bueno, xa o tratara, a ver, é un libro un pouco máis infantil, pero no Misterio de Porto Marín hai unha morte dunha muller que morre por un accidente, entón non quería que fose un accidente, tampouco quería que fose o fantasma, e tampouco quería o suicidio, non me interesaba tratar a morte por suicidio, vale, que ten, bueno, eu quería, se algún día o trato, pois quería tratarlo con máis delicadeza que simplemente unha novela así de misterio para entreter, entón quedábamos asinato. Entón, a pregunta que me fixen foi cal é a causa máis probable ou unha das causas máis probables polas que unha muller nova é asasinada se a priori non ten inimigos, non está metida na mafia, nem cousas así raras. E o primeiro que me veo á cabeza foi a violencia machista, vale? Eu a novela escribina no ano 2017, no ano 2018 foi cando houve esa manifestación tan grande polo 8M, porque tamén estábamos co caso da manada, que foi un pouco pois unha cousa que nos enfadou a todos como sociedade moito, e entón pois estaba como falábase moito diso, e foi o que se me ocorreu, e entón decateime de que había moitas cousas da violencia machista que eu aínda non coñecía, vale? Porque a primeira vez que tive relación ou que soube da violencia machista foi no instituto, cando estaba como avós no instituto, que apareceu un cartel do 016 nun corcho, pero o cartel volvía a ser unha muller cun negrón nun ollo. Non, a mí daba a sensación de que sempre se explicaba moito que non se pode pegar, que está moi ben, porque non se pode pegar os maridos ás mulleres, pero non se pode pegar ninguén, en xeral, solucionar as cousas a golpes, pois non está ben en ningún contexto. Pero que se explicaba moi pouco, non? Cousas como por que as mulleres maltratadas, a primeira vez que recibían un golpe, non? O primeiro golpe que recibían, por que non collían as súas cousas e marchaban, por exemplo, vale? Por que se casaban cos maltratadores? Por que remataban en eses pozos? E, ao final, o que me atopei foi que sempre poñía o foco nela, que fixera mal ela, e nunca dicía, ostras, que fixo mal ela, non? Entón, descubrín que o proceso de maltrato machista ten moito que ver, ou para min parecese moito, ao que fan as seitas, as sectas, castelán, vale? Que é lavarlle o cerebro, os fieles, pois neste caso, os maltratadores machistas, lavanlle o cerebro á muller de tal maneira que hai mulleres que chegan a verbalizar que todos os golpes e todas as palizas que reciben que as merecen, que fixeron algo mal, que é culpa delas, que, bueno, que o provocaron. Entón empecé a ler, sobre todo en un libro que se chama Íbamos a ser reinas, de Nuria Varela, vale? Nuria Varela é xornalista, é un libro do 2013, penso, creo que fixo como conmemoración dos 10 anos que levaba a Lei de Violencia Machista en España, que se aprobou no 2003. Entón, o único que fixo nese libro foi ir por casas de acollida de mulleres maltratadas e poñerlles un micro e dicirlles, contame a tua historia. E había nese libro auténticas historias de terror. Xa vos digo, de mulleres que creían que o merecían todo, mulleres que explicaban que o seu marido era un príncipe azul hasta o momento en que se casaron e xa tiñan un papel firmado, entonces encerrabas na casa. Bueno, había así, entonces interesábame sobre todo a psicoloxía que había detrás, non? Como unha persoa pode comerche tanto a cabeza hasta o nivel de creer de ti mesma que eres unha merda e que mereces todo o que che pasa. Entón, iso foi a parte de documentación para a historia de Alda, que era a parte moderna, e logo decateime de que, claro, que podía xuntar as dúas historias con ese tema, co maltrato machista. Entón tiven que buscar como se trataba o maltrato, a violencia de xénero a comezos dos anos 20 e 30, vale? Comezos de século. Entón puxenme a buscar en unha, non teño apuntado, hai unha páxina web que se chama Biblioteca Virtual da Prensa Histórica, onde teñen un montón de xornais antigos digitalizados en PDF e se pode buscar por palabras clave, lóxicamente, e podes filtrar por anos e por cidade.
Entón eu filtrei porque me interesaban os xornais da cidade da Coruña, puxen anos 20-30, e claro, non iba a buscar violencia machista, porque na época non se utilizaban eses termos. Pensei que sobre todo iba a topar o que vedes arriba á dereita, crimen pasional, que moitos eran, ou chamábanse crimen pasional, un marido mata a súa mujer, crimen pasional. Pero sobre todo o que atopei, polo menos no xornal que eu consultei, que era el Noroeste, era que estaban todos catalogados, ou a maioría deles, chamábanse parricidios, vale? Un parricidio é matar a alguén da túa familia, pero é matar a túa muller, ou matar a teu pai, ou matar a túa abuela. Matar a alguén da túa familia, ou incluso matar os fillos, vale? Ou o fillo que mata a seu pai. Todo iso son parricidios, pero que casualidade que cando ti poñías no buscador parricidios, o 90%, o 95% sempre eran homes que mataban as esposas, vale? Si que atopei algún de hijo mata a su padre, pero a maioría eran homes que mataban as súas mulleres, non? E, bueno, claro, naquela época non estaba moi ben tratado este tipo de violencia. Pois un parricidio mata a súa esposa con un puntapié, ou arriba, un parricidio, un marido burlado mata a súa mujer e hiere al amante. Era así como moi sensacionalista. Entón, eu pensei, dixen, bueno, pois vou xuntar as dúas historias con esta temática, pero, melloramos moito porque hoxe en día xa a violencia machista non se trata así. É certo que melloramos, pero tamén é certo que falta moito por facer, porque buscando tamén titulares, claro, cando ti estás metido ou metida nun tema e vas pola rúa, parece que ese tema te aparece, non? Por exemplo, eu cando me quedei embarazada, andaba pola calle e parecíame que había bebés por todos lados. Eu daba unha patada a unha pedra e había carritos por todos lados, cando antes había os mesmos carritos, pero non me fixaba. Que pasa? Que empecé a fixarme porque estaba embarazada. Bueno, pues con isto da violencia machista pasou un pouco igual. Empecé a fixarme sen querer nos titulares e nas noticias que empezaban a sair e cheguei a un que, me enfadou especialmente porque dicía así, ¿no? Un hombre degüella a su hija de 2 años en Alcira, vale? Eso a priori é como se deben facer ben os titulares. Porque naquela época, vou dicir que era titulares de 2016, vale, 2017, había moitos que os trataban así, dicían, detenido en Valencia por darle una paliza a su pareja, que murió después en el hospital. No, él pegoulle e logo se murió solo. El solo le pegou. Morreu despois no hospital, xa non foi culpa dele porque estaba no hospital e el solo lle pegou. No, entón, claro, o titular correcto sería detenido en Valencia por matar ou por presuntamente matar. No, le pegou e logo se murió no hospital. Os titulares teñen que ser directos, concisos, este dá moitas voltas para non dicir que él la matou. Este de abaixo, como xa vos dicía, é como se ten que facer un titular. Un hombre degüella a su hija de 2 años en Alcira. Sabedes o que é degollar? Vale, estades puestos en cosas turbulentas. Pero ¿qué decía o subtitular? Según las provincias, un conflicto en la pareja pudo desencadenar el crimen. Pues claro, o pai cortoulle o pescozo á filla, pero claro, hai que discutiran antes. Entón xa involúcrase aí a nai porque se non discutiran, a mellor a nena estaba viva. Porque o desencadenante foi a discusión. Non, o desencadenante non foi que o tío era mala persona por matar a unha nena de 2 anos. Non, o desencadenante foi que discutiron. Se non discutiran, non? E despois tamén me empecé a fixar que pasaba ao revés, cando as mulleres somos as agresoras, porque tamén temos 2 brazos e 2 pernas e podemos agredir, non é moi habitual. Eu animo-vos a que agredades máis, sobre todo se vos toca un cu ou cousas así, porque eu lembro perfectamente a primeira vez que me tocaron o cu nunha festa de pueblo, que me crucei toda a festa para pegarlle un cuestión ao tipo. A mellor debería ir á policía, pero bueno, eran outros tempos, vale? Entón, que pasa cando nós somos as agresoras? Pois cositas tan bonitas como o titular que vedes aí arriba, vale? Una mujer apuñala a su novio 6 veces. Dadevos conta que nos anteriores titulares puxemos que el hombre le pegó y luego se murió sola en el hospital. Aquí foi o xornalista e puxos a contar todas as puñaladas que lle deron. 6 veces, No una ni 2, 6.
sea que lle tiña moitas ganas. Tras encontrarle desnudo sobre su hija de 12 años. Vale. Claro, a miña pregunta é: ocúrrensevos moitas actividades lúdico-festivas que facer encima dunha nena de 12 anos que está desnuda? Porque eu creo que xogar ao parchís... Vale, entón, claro, por que a ela lle poñen que lle deu 6 puñaladas, contáronas, foron 6, e a él son incapaces de dicir que estaba intentando violar a nena, presuntamente. ¿No? Esa doble vara de medir. E sobre todo, volvemos ao mesmo. Eu seguía fixándome nos titulares cando os homes eran os agresores e eran cousas como esta. Aparece muerta unha mujer de 27 años en Tenerife, apareceu, flop, e detienen a su pareja por drogas. Ou este foi real, además este toca nos cerca, que foi aquí en Vigo, vale, da Voz de Galicia, un tuit maravilloso que dice con admiración, última hora, admiración, socorro. Sufre un ataque de ansiedad tras pegar a su novia delante de sus 3 hijos pequeños en Vigo. Pobriño. Pobriño que sufre un ataque de ansiedad tras pegar a muller. Se te dá un ataque de ansiedad, os golpes desaparecen, pero os ataques de ansiedad... Vale, entón, bueno, a forza de ir fixándome nestas cousas, que ahora sí contos moi graciosamente, pero naquel momento había algunha que me deixaba patidifusa, dixen, bueno, pues se eu chego a estas conclusións solo con ler os titulares, por que non incluo estes titulares na novela, vale? Entón, pues está aí esa intrahistoria de todos os recortes de xornal que hai do pasado e do presente, un pouco tamén porque se pode ver a evolución de como se trata a violencia machista na sociedade pois a través dos xornais, vale? Está claro que xa é raro que lle chamemos crimen pasional, vale? É raro aquí en España, porque en Estados Unidos siguen no Pleistoceno, casi, vale? Estou vendo, como podes entender, porque gusta de moito true crime, estou vendo unhas series de true crime que ainda lle siguen chamando, non, foi un crimen pasional. Vale? Bueno, aquí vamos máis a longo. Pero bueno, foi por iso porque decidí meter os titulares no libro, vale? Pois un pouco, se eu cheguei a puiden facer todas estas reflexións, por que vou explicar eu as miñas reflexións si poñendo as fontes orixinais cada un pode chegar ás súas conclusións. Vale? E agora sí que vos vou ensinar lugares reais que hai na novela, vale? Este Vila Chorima, está en Cecebre, vale? Dixeron antes, dixestes antes as de segundo deso, que eu vivía en Cecebre, xa non vivo en Cecebre desde hai uns anos, pero si viví en Cecebre, vivín ao lado desta casa, vale? Era unha casa que estaba en ruínas, na mesma rúa onde eu vivía, que sempre me chamara moito a atención, porque, bueno, para min era preciosa, pero ademais chamaba a atención o nome, de como ides de Vila Chorima, en galego, porque esa era unha zona de veraneo da alta burguesía, moitos incluso viñan de Madrid, vale, Venceslao Fernández Flórez, que escribiu o Bosque Animado, ten aí ao lado a súa casa, bueno, a casa de súa nai, vale. Entón era xente, digamos, que falaban castelán, a burguesía nesa época falaba castelán, entón sempre me chamou a atención o nome en galego, entón pois localicei a historia da Lana nesta casa, pero é toda inventada, vale, quero dicir, para min, a Lana vivía na casa e un pouco describía a casa según estas fotos, pero todo o que conto da casa é inventado, non sei de quen é, vale? Ni confirmo ni desmiento que allanei unha morada para ver como era o interior, vale? Pero sempre facía o chiste tamén de que se tiñedes 250.000 euros sueltos por aí, por algún peto, que podíades comprarlo. Pero desde fai 3 anos xa non vou fazer o chiste porque xa compraron. Espero que non a comprasen por 250.000 euros, porque seguramente a reforma que lle teñen que facer é de bastante máis pasta. Encima está catalogada por patrimonio e non poden facer o que lles dé a gana, vale? Teñen que manter, creo que
levan 3 ou 4 anos xa restaurando a casa e ainda non terminaron. Bueno, isto que vedes aquí, supoño que todos coñecedes, é a Praza de Lugo, vale? Arriba á dereita tedes o mercado actual, á esquerda tedes os 3 pabellóns que había a inicios do século XX, que falo no libro. Entre esa foto e a da dereita, entre ese mercado de inicios de século e o que hai agora, houve outro horroroso que durou pouco, gracias a Dios. Despois abaixo aquí tedes o Gran Hotel de Francia, vale? Que estaba na esquina do Tecenes, vale? Tamén é aí onde vai a Lana a tomar un café con Bernabé. E aí o que tedes é o edificio Casa Viturro, vale? Donde eu localizo que viviron Alda e a Lana, porque eu necesitaba un edificio nunha zona bien de Coruña, vale? Non me valía un barrio obreiro, porque a Lana, vale? Se iba a casar con un señor con dinero, entón tiña que ser, ademais, un edificio que estivera construído xa na época de Lana e que aínda estivese en pé na época de Ana, vale? E moitos destes edificios modernistas xa non son vivendas, vale? Están dedicados a oficinas ou a negocios, aínda que no primeiro piso creo que siguen vivindo descendentes dos Viturro, aquí, vale? O resto son oficinas, pero no primeiro creo que siguen vivindo descendentes dos Viturro. Atopei tamén en varias fontes que foi o primeiro edificio da cidade da Coruña que tivo ascensor persoal, é dicir, ascensor nun edificio de vivendas. Había ascensores, pois non sei se en negocios ou en edificios oficiais, pero en un edificio particular foi o primeiro que tivo ascensor na cidade de Coruña. Vale, despois este que vedes aí é Manuel Viturro Pose, que eu digo que é o pai de Bernabé. Que pasa? Que este señor existiu de verdade, pero o fillo non, vale? Este señor tivo 2 fillos, eu inventeime o terceiro, para poder facer con ele o que me dese a gana. Pensaba, bueno, se ven alguén a escribir unha historia da miña familia e di que meu avó foi un maltratador, pois non me faría gracia. Entón o que fixo foi inventarme que tuvera 3 fillos, en realidad tuvo 2. Vale, pero que lle pasou a este señor? Este señor foi secretario da Diputación da Coruña, era de Rianxo, estuvo no cárcere por malversación de fondos, porque era má moi larga. Ao final, creo que houve xuizo e saliu absolto, non había pruebas, ou non o fixera, quen sabe, pero na cárcel, esperando o xuizo, sí que estivo. E de Rianxo tamén era Castelao, que os caciques non lle caían moi ben, entón iso que vedes aí á dereita é unha caricatura de Castelao que lle fixo a Manuel Viturro Pose. Vale, dedicoulle unhos versos que dicen: se do vento dura racha non bota o espantallo ao chan, presto tumbará de facha coa fouce que ten na mão. Iso dicía Castelao este señor. Bueno, Castelao non sabe na novela, pero sempre me fixo moita gracia a caricatura esta porque non a coñecía e atopei na investigar. Vale. Despois outra persoa que sae na novela é Corona, vale? Pero que pasou con Corona González? Cando eu escribín a novela, que foi no ano 2017, a teoría máis extendida era que Corona González era esta muller que vedes aquí. Vale, que era unha señora que se casou con ese señor das gafas e do bigote, que como era moi rico, pois se podía dedicar á vida contemplativa e ás obras de caridade. Entón viaxaba moito e pois escribía desde Londres, París ou Río de Janeiro. Temos artigos asinados desde esos lugares que enviou a nosa terra. Vale? Pero esta señora resulta que se chamaba Corona González Santos e había outra que se chamaba Corona González Esteve. Na época que eu escribín o libro, creíase que non había dúas, é dicir, que estaban como fusionadas en unha. E cando o libro saiu á luz, tamén saiu que en realidad houbera 2 coronas e que esta era a verdadeira Corona González que escribía en A Nosa Terra. Vale, pero desta muller sábese moitísimo menos que da outra. De feito, é bastante misteriosa, porque non saben dicir en que traballou, nin por que escribía os artigos para A Nosa Terra. Vale, créese que era da Rúa, en Ourense, pero se sabe moi pouco da súa vida. Prácticamente nada, que escribía cousas para A Nosa Terra e xa está. Pero, bueno, que saibades que hai 2, no libro aparecen, xa vos digo, fusionadas como unha, pero porque era o que se creía cando eu escribí o libro. Vale? E xa para rematar, pois este libro tan bonito, dun señor
que tedes aquí unha rúa dedicada na Coruña, e creo que un hospital en Ferrol, Novo a Santos. Vale. E Novo a Santos era un médico, un patólogo moi reputado, que escribiu un tratado de patoloxía que foi pioneiro na súa época, non lle vamos quitar méritos ao señor, pero entre medicina e patoloxía escribía outras cousas, como esta. La indigencia espiritual del sexo femenino. Las pruebas anatómicas, biológicas y fisiológicas de la pobreza mental de la mujer. Su explicación biológica. Vale. Y sempre leo este trocito porque é maravilloso. Dicía cousas no libro como esta. Otra de mis observaciones se refiere a una muchacha, abro comillas, muy inteligente y estudiosa, según confesión de los padres. Él non podía saber se a chica era lista, pero os padres decían que su hija era moi lista. Pero que lle pasaba a esta rapaza? Se le había suprimido el flujo periódico. Era unha nena moi estudiosa, que se le fue la regla, chica, yo que sé. Entonces, ¿qué fixo este médico para curarla? Bastó ordenarle dejara sus novelas y sus libros para ver reinstalarse la perdida función menstrual. Así que, método anticonceptivo infalible, leer mucho. Entonces, claro, si un médico decía estas tremendas tonterías, pois imaginademos como estaba o panorama. Este señor supostamente era científico e tiña estudios. Vale. Sale, é un dos libros que sale na novela, que tamén atopei investigando como era tratado o machismo a inicios do século. Google me regalou esta joya, que é de acceso libre, que podedes atopar en PDF, podedelo ler inteiro, vamos. O mellor si ledes isto, sí que se vos vai a regla definitivamente. Vale. Y nada más. Ahora creo que tienes preguntas. Sí, ahora... Por que decidiches que o título da obra se chamase Senlleiras? Pois tuvo varios títulos horribles esta novela. Ocorreuseme... Hai unha escena onde hai unha árbore onde vai, non sei se Alana con Xosé, entonces acordeime do catálogo das árbores senlleiras de Galicia, un catálogo que fala dos árbores centenarios que temos por toda a comunidade. Entón lembrei-me desa palabra e gustoume moito porque ten dúas acepcións, que é senlleira solitaria ou aislada, que é o primeiro que fan os maltratadores cas súas vítimas, aíslanas para asegurarse de que no momento en que lles fagan dano non teñan a quen pedir axuda, vale? E outra cousa, outro dos significados é que son únicas, inigualables, entón era un pouco por centrarnos nas mulleres e nas súas vidas e non nos malos. Hai algunha referencia persoal no libro? Algúnas sí, pero son anecdóticas. Por exemplo, creo que cando Alda, no inicio da novela, se mete na bañeira, fala moito de Disney, é dunha película de fantasía, ou é unha película que me encantaba a min de pequena, hai pequenas cousas así. Navia, a amiga, ten un olho así negro como o meu, pero son pequenas cousinas. Nada importante. Con cantos anos comezaches a escribir? Pois eu escribía cando era pequena, e presentaban así algún certame escolar, pero non escribía moito porque tiña que escribir a man, non me gusta escribir a man. E despois, na carreira xa, que eu estudiei aquí Enxeñería de Camiños, na Universidade da Coruña, claro, xa estaba pola metade ou rematando,
non sabía se eso me gustaba realmente para traballar de enxeñeira, entón decidí poñerme a escribir outra vez por probar un pouco, por desconectar de tantas integrales triples e ecuacións diferenciales. Entón escribía relatos así para desconectar, empecé a presentarme a certames literarios que buscaba eu por Google, nada sofisticado. Lembro que o primeiro que mandei foi no 2013, porque ganei o premio, foi no 2013, rematei a carreira no 2015, entón, pois, claro, de 2013 a 2015 compaxinei terminar a carreira con seguir escribindo, e cando rematei a carreira, pois, vime na tesitura de que fago ca miña vida. Busco traballo desto, me pongo un LinkedIn ou intento outras cousas, entón provei a escribir un libro que foi Misterio de Portomarín, que se publicou no 2016. Como foi ben, pois animoume a escribir o seguinte, que foi Senlleiras, que ganou un premio e saliu no 18. Entón, a partir de aí xa o seguín escribindo. Micrófono. Das miñas non teño favorita, porque, bueno, cada libro que escribín me deu unha cousa diferente, é moi complicado comparar cousas que son diferentes. Como comparas unha mazá cun tractor? Non sei. De outros escritores, pois un pouco que lles dixen ás tuas compañeras de segundo, que eu sempre digo que son da xeración Harry Potter, porque cando eu empecé a ler Harry Potter, que tiña 11 anos, J.K. Rowling só escribía 4 libros. Entón, tireime toda a adolescencia esperando a que escribise os outros 3. Creo que o último o publicou cando eu tiña xa 17, 18 anos. Bueno, quedábamos as amigas para ir compralo, logo encerrábamos na casa hasta que o líamos inteiro, logo salíamos a comentalo. Entonces, pues, a saga de Harry Potter marcoume moito porque a lín ao longo de toda a miña adolescencia. É certo que ela como escritora, o que fixo despois, non me gusta, e ela como persoa tampouco me gusta demasiado, pero esa saga, pois sí, me gusta moito. E foi como, bueno, estábamos aí, claro, eran outros tempos, e dádamos conta que eso pasou de 2000 a 2009. Imaginadevos como era o mundo de 2000 a 2009, non había TikTok, ni Twitter, ni Instagram, como era o mundo daquel. Canto tardas en escribir un libro? En que momento do día preferes facelo? Mira, Non se escucha. escribir un libro é moi variable, depende do libro. Vale, eu teño escrito un libro nunha fin de semana porque era un álbum infantil, entón escribino en 2 días, e teño estado anos co mismo libro, dándolle voltas, porque collo o libro, deixo o libro, collo o libro, deixo o libro, e estar así anos. Entón, iso depende do libro de cada historia. A outra pregunta é... En que momento prefires facer? En que momento prefiro facelo? Pois mira, antes escribía moito polas noites, vale, eu era das que me acostaba moi tarde, e logo, pois, polas mañás, como non tiña que ir a ningún traballo, pois podía levantarme tarde, pero eso xa cambiou desde que son nai, porque a miña filla todos os días decide levantarse ás 7:30 da mañá, entón, pois, xa non me podo acostar a 1, 2 escribindo. Entón, agora escribo un pouco cando podo, como podo. Crees que ainda existe certo rexeitamento cara a profesión de escritor ou escritora ou outras relacionadas coa creación de arte? O meu rexeitamento non creo que hai descoñecemento, pero rexeitamento... A ver, en xeral, as cousas creativas, bueno, eu terminei facendo enxeñería precisamente por iso, non? Porque ao mellor directamente non o dicían, pero si o run era como vas a dedicarte a algo de letras, si tú és moi lista, vete por ciencias. Bueno, pois, fui por ciencias e terminei nas letras, nunca sabes, entón, o que hai que fazer é o que ti realmente che gusta, non deixarte levar, excepto que a mí me gustan moito as matemáticas. E unhas materias de matemáticas da carreira, pois, bueno, a ver, tanto como disfrutar non, pero gustaba. Física non o soporto, pero
matemáticas sí, entón, bueno, pois tamén me gustaba ler e escribir, a mí sempre me gustaron cousas moi dispares, para que vos fagades unha idea, vos estades en cuarto de ESO, non? Eu estaba tan perdida en cuarto de ESO que as miñas asignaturas troncais daquela época foron física e química e bioloxía, pois se quería facer algo de ciencias, e as outras dúas eran francés e latín e griego, por se quería facer algo de letras, estaba aí yo moi perdida. En Galicia podes seguir sendo escritora? É difícil, moi difícil vivir sendo escritora. De feito, unha estadística que li recentemente decía que solo o 4,5% dos libros que se editan en España, Estado español, solo o 4,5% venden máis de 100 exemplares. Se o outro 95 venden menos de 100, pois imagínate con esas cifras. Eu pois teño a sorte de que compaxino escribir libros, que non me vai mal cos libros, con coordinar clubs de lectura, e agora mesmo pois tamén estou de profe de matemáticas, pois así cando me chaman, entón pois con iso vou, ben, gustame a miña vida de momento. Canto se gana por cada libro? Mira, por cada libro ganas un tanto por cento do precio do libro sen IVA, vale? Os libros teñen un IVA do 4%, entón se vos comprades un libro por 20 euros e pico, e lle quito o 4%, e me queda o libro sen impostos en 20 euros, de esos 20 euros, canto cobra o autor? Pois, o máis habitual é que cobre o 10%, 2 euros, pero deses 2 euros tens que quitar os impostos, o IRPF, que suele ser o 15%, vale? Eu vi, claro, ese porcentaxe do 10% varía moito, vale? Eu vi autores que cobraban o 8%, que cobraban o 9, que cobraban o 10, e logo tamén vi cousas como que cobren o 11, que cobren o 12, que cobren, eu cheguei a ver, hasta o 14. Pero cobras eso. Mira, moitas Cando escribes o libro, se sabes toda a historia completa que vas escribir. En xeral, non. Eu non. A mí gustame un pouco, sei o principio, máis ou menos o tema que quero tratar, e logo deixo-me levar. É certo que algunha vez me ten pasado en Senlleiras non iba a ser un libro da violencia machista. No momento que me decidí tratar ese tema, claro, digo, merda, teño que volver para atrás e revisar se está todo acorde a isto. Pero eu non, eu deixo un pouco levar, porque para min tamén é como unha especie de, mini aventura en mi casa con o ordenador. Pero hai outros escritores que teñen unha escaleta, xa saben o número de capítulos que vai ter o libro e lo que va a contar en cada capítulo. E hasta que teñen ese resumen ca escaleta de mis 20 capítulos e el resumen de cada capítulo, non empezan a escribir. Eu non o fago así porque eu se escribo a escaleta, xa sei que vai ter 20 capítulos, xa sei o que vou contar en cada capítulo, me aburro. Xa sei o que vou contar, xa non o conto. Pero iso é como eu traballo, cada un ten o seu método. Vamos a hacer la última. Sí, la última, la del último. Xa comezaches a escribir o teu próximo libro? E se é así, poderíanos contar algo? Poñer as primeiras letras non, pero xa pasei a fase de documentación e xa me vou poñer, que é a terceira entrega dos Misterios. Sí, estou aí porque, bueno, teño un contrato ca editorial para facela, teño que facela, porque senón me denuncian. A ver, Nerea, pregúntate. ¿Por qué los nombres se las dan iguales? Por qué? ¿Por qué los nombres se las dan iguales? Pois era un pouco para que se confundisen as historias, vale? Porque se ti, claro, a ver, date conta que son historias separadas por 100 anos. E puxen nomes moi parecidos. A primeira que me fixo esa pregunta foi miña nai, que me dixo, por que escolliches os nomes? Que eu a veces non sabía se estaba falando da de agora ou da de antes. E eu digolle, pois se tú tens unhas historias separadas 100 anos e non sabes diferenciar cal é unha e cal é outra, será que tampouco cambiou tanto o asunto en 100 anos. Foi un pouco de lento iso. Bueno, vamos a dar las gracias a ti a todos.